Compañeiras, 8:15 da tarde, seguimos en Santiago de Compostela cunha exclusiva que lle lanzamos porque as cámaras da Hora Galega e da Televisión de Galicia ali estábamos onde pasa a noticia, esa chegada, esas imaxes que nos marcan xa os compañeiros, a chegada de dous streamers moi coñecidos, falamos de El Xocas, falamos de Ibai na súa chegada ao Obradoiro logo de varios días facendo o camiño de Santiago. Fixadevos porque a expectación era máxima. Falamos de unha aglomeración de rapazada que agardaba as portas da catedral nesa maravillosa praza do Obradoiro para o deleite destes dous streamers que eu creo que non contaban con todo o que se lle viña encima. As cámaras do Hora Galega intentamos achegarnos a eles, estaban cansos, notámolos pois fatigados logo dunha etapa moi complicada, pero chegaron ao Obradoiro, chegaron abraiados coa maravilla que se atopaban diante de si, esa fermosa catedral de Compostela, e deses milleiros de rapaces e de rapazas que agardaban pois polos seus ídolos. Parecía que chegaban o Rolling Stone a Compostela, pero son eses dous influencers, youtubers, streamers, chamadelle como que irades, dúas persoas moi coñecidas que chegaban sobre as 5:30 da tarde á Praza do Obradoiro e que colapsaban por completo as rúas da zona vella. Parece ser, eu isto non o vivín en primeira persoa, que dendo Monte do Gozo para baixo, pois que xa viñen cunha boa recua de xente. Nós vivímoslo en primeira persoa en exclusiva, como sempre, na Televisión de Galicia, no Hora Galega, contámosllelo con estas imaxes que podemos vivir en primeira persoa. Unha maravilla, compañeiros, unha maravilla.